preciso, trazer do fundo do mar, esse canso tudo isso, não dá para falar. E fazes muito bem, estás a procurar, mas longe daqui, tá pronto para show. Já sei do que preciso, não está perto do lar. Vou acabar com isto, mas tu queres jogar. Já sei do que é preciso, é só coisa de ar. Esquece tudo isso, tu não queres brigar. E fazes muito bem, estás a procurar, mas longe daqui tá pronto para show. Já sei do que preciso, não estou perto do mar. Vou acabar com isto, não dá para jogar. Já sei do que preciso, trazer do fundo do mar, esquece tudo isso, não dá para falar. Escoítase? Sí. Boa tarde, moitas gracias por estar aquí. Un saúdo tamén á xente que está no streaming. Eu son Lucía Estévez, estou aquí con Irene Pin, Javi Camino, Sonia Méndez, Óscar Cruz. Agora presento os chicos que nos acompañan tamén dende as butacas. Estou representando a CREA, este café que facemos, que xira alrededor do concepto de series web, de series para plataformas, webseries, agora falaremos un pouco deste concepto. Vou presentar tamén os compañeros que están abaixo, que están Sandra Lesta, está Jorge Boquete, Pedro Brandariz, David Fidalgo, Miguel Canalejo, están por aí, agora tamén falaremos con eles. Imos comezar, como temos unha hora, gustaríame ir a saco, xa, cos temas que nos competen. Gustaríame que falaramos primeiro, dende un punto de vista persoal, sobre o que significa para nós facer series web ou series para plataformas, este tipo de formatos.
Entón, Sonia Méndez, aparte de directora do festival, realizou a Angélica e Roberta xunto a Sandra Lesta, e Antes de perder, dúas series moi diferentes. Gustaríame que comezaras, agora que estás preparando a túa peli, As Neves, compartindo con nós a diferencia que crees que hai, polo menos cando comezaches con Angélica e Roberta, con Sandra, ese arranque, non? De dicir, pois queremos facer isto e queremos tirar deste formato e queremos arrancar por aquí. A ver, cando Sandra e eu decidimos facer Angélica e Roberta, que fai bastantes anos xa, creo que son a máis boomer aquí nesta mesa, non tiñamos nin idea do que era unha webserie, nin o que eran... É que non, claro, era sonará rarísimo, pero que non sabíamos... Creo que non tiñamos nin Facebook. O sea, non sabíamos como se subían os vídeos a YouTube, non sabíamos nada, porque estaba todo empezado... O sea, non era... Había series, grandes series, como Malviviendo, todas estas e tal, pero nós estábamos aquí e realmente nós queríamos facer unha serie que intentamos vender a produtoras, que non, obviamente non saliu. Entón decidimos, de maneira espontánea, dixemos, bueno, se ninguén nos quere apoiar e ninguén quere producir isto, pois facémolo nós e o subimos a internet. Pero non foi unha decisión pensada como creo que agora pode ser facer unha serie xa pensada para internet ou para Instagram ou para que sexa. Nós facíamos unha serie, que era unha sitcom, en principio. E fomos aprendendo, sobre todo na primeira temporada, como funcionaba todo eso que rodeaba o feito de subir a serie a internet e despois facer, daquela Facebook ainda estaba vivo, eu que sei, por ter o teu Facebook, ou non sei que, incluso fixéramos Facebook das dúas personaxes, que logo eliminamos porque non tiña sentido ninguno, había que mantelas, claro, bueno, íbamos como un pouco dando paus de cego. E mesmo, podo contar, Sandra, que fixemos, que fomos a Madrid a facer un curso de como facer series web, lembro perfectamente. Con unha libreta de Spiderman que mercamos ali, que ainda temos, íbamos anotando, hai que abrirse un no sé qué, hai Vimeo, no, esto, outro, tal, o sea, todas aquelas movidas que ahora me parece como moi tierno ver esa libreta, porque claro, éramos totalmente ilusas. Entón, facíamos, por outro lado, era moi guai porque facíamos cousas analóxicas e digitais a vez, non? Facíamos, poñemos unha serie para internet, pero vamos a facer un estreno no bar máis pequeno de Santiago, non? Por exemplo, fixamos un no Javichi, ali na Rúa de San Pedro, que a xente entraba a ver a serie de 10 en 10, non? O sea, e poñamos un fotocol na rúa, o sea, facíamos moitas cousas, estábamos camiñándonos entre os dous mundos, entón foi un pouco por aí. Nada que ver co que foi Antes de perder, que eso xa foi unha serie que fixemos con Cósmica nunha plataforma e que foi unha venta xa para Plays, para un canal que se emitía, bueno, moito tempo despois, obviamente, e supoño que nada que ver co que será facer a longametraxe, pero, xa para rematar, o que tiña ese momento para nós, e creo que cando Sandra poida falar dirá tamén isto, que para nós foi un punto de inflexión porque foi ter a liberdade creativa de facer algo que queríamos facer, como queríamos facer, e sen que ninguén nos dixera isto sí, isto no. Éramos creativos, nós éramos creativas escribindo os capítulos, desenvolvendo a serie, pero todo o equipo que participou, que é un equipo que agora mesmo está traballando profesional, bueno, xa traballaban daquela, o sea, quero decir, ao mellor non tiñan Goyas, ¿no? Pero traballaban, que se uniron a nós porque a enerxía era moi guai. Incluso viñan nas vacacións. A rodaxe era divertidísima, todo o mundo aportaba, o sea, nós non decíamos, no, queremos este póster aquí, no, era, que te parece se poño esta movida así, sabes, era todo como moi divertido. Para min, personalmente, foi un momento de inflexión, porque eu estaba un pouco saturada do audiovisual e non tiña moi claro nada, e non entendía xa moi ben por que me dedicaba a isto, porque non me divertía, e Angélica e Roberta foi como volver e decir, vale, así sí, volver a enamorarme do audiovisual. Para min é o que significou facer esa webserie. Xa me calo porque falo un montón, pero bueno, liberdade creativa sobre todo. Sí, eu creo que ten algo que ver con iso. Eu vou coller iso para lanzarlle outro boomer que temos aquí. Outro tema que ten... Bueno, boomer, que agora é un concepto que eu tampouco... Eu non sei, eu síntome boomer cos meus primos tamén. Boomer é guai. Somos boomers, en realidad. Todos somos boomers. Todos os que estades aí somos boomers. Boomer era un chicle que había. No sé sí, outro día dixeronme, que boomer? Boomer, estás chamando chicle? A primeira vez que o escoitei, dixe, que sí. Un chicle de que? Sabes? Así que... Este arranque, este dicir, ter a liberdade de facer algo, como que iramos, como... Penso que é algo que agora, cando fagas As Neves ou cando fagas os seguintes proxectos, e seguro que a vos tamén os pasa, hai algo como de dicir, xa vivín isto na serie web, na serie para a plataforma,
na webserie. Teño esa enerxía tamén para facer isto cando teño produtora, cando xa hai moita xente máis que opina. Javi ven de estrear a súa peli Jacinto, protagonizada por Pedro Brandariz, que despois falaremos cos chicos que están aquí abaixo. Sobre el viudo quiere mimos, sobre ese arranque tamén ou de onde nace. Ti agora cando fixeches Jacinto, veuse de alguma maneira algo que ou ese aprendizaxe de cando fixeches a serie ou... Non, realmente non. Bueno, antes del vídeo que mimos, fixera outra webserie que se chama A tope sempre, que era cun colega, con Vences Lamas, que esa sí que foi unha serie totalmente pensada para internet, porque daquela para nós as webseries, a única que seguíamos era unha que se chamaba Salad Fingers, de animación, de un tipo que se chama David Firth, que fai así unhas cousas moi enfermizas. Entón pensamos xa como un produto para internet porque vai sobre un personaxe psicótico que ten reflexións así megatolas, tal, super enfermizas. Era como un produto que só podía estar en internet, non? Esa foi a primeira webserie. Despois, el vídeo que vimos saliu por Enrique Lojo e Fran Carballal, que tiveron a idea de facerse unha webserie. Xa estaba máis avanzado, xa había Angélica Roberta, xa había outras webseries, e xa era como unha webserie que igual sí que podría interesarlle a unha televisión ou que podría ter unhas pretensións máis comerciales. Mola porque foi, claro, un aprendizaxe, porque ao final é unha forma de rodar e de mostrar que estás aí, non? De feito, fai pouco vi unha entrevista con Kike ou con Fran Carballal e mencionaba que a partir del vídeo que vimos que sairanlle traballo para Lucy e outras series de televisión, como que un pouco foi que a xente viu esa serie e interesouse, non? A min tamén despois desa serie non sei se hai causa e efecto, pero tamén xurdiu a posibilidade de dirixir unha serie na TVG. Entón, foi unha aprendizaxe, unha forma de que estás aí, non? De facer currículum, porque cartos non coñezo a nadie que gañara moitos cartos coa webserie. Para a película axuda, pois... Sí, o sea, unha cousa leva a outra, non? Todo o que faz ao final, vas nutrindo aí, vas te nutrindo de alguna forma e chegas a onde estás por iso, non? O teu pasado. Sí, o de gañar os cartos tamén pensaba nos cortometraxistas, non? De quen gaña facendo curtas ou... Bueno, é algo como moi... de poñer o foco aí, non? De pensar, bueno, realmente podemos vivir de facer series, de curtas. Quería coller isto de que levo un rato aí de series web, webseries, series para plataformas e falar con Irene e con Óscar. Os vosos proxectos veñen de gañar a axuda de Agadic para serie webserie. A ver a que falar con Agadic a ver despois deste café. Quería falar con vos tamén como deste concepto, non? E de esa idea que temos moitas veces da película como fin último, de colocar a longametraxe como un lugar de camiñamos e facemos estas cousas, pero ao final o que está aí diante é a película, non? Entón quería como preguntar, Irene, agora que estás coa segunda temporada de Amnesia, que significou como esta axuda ou ter que Agadic puxera o foco neste formato? Home, pois, supoño que de alguma maneira che axuda moito, non? Porque lle dá... Non quero dicir legitimidade porque me parece algo que tampouco ten especial sentido, pero sí que é un apoio moi grande e ao final axudache a facelo mellor, non? E, home, a axuda que dan é importante e ao final creo que se pode facer un produto pois moito mellor feito, non? Na que a xente traballe pois en mellores condicións, no que realmente teñas unhos recursos e non o fagas, porque nosa primeira temporada fixémola pois con prácticamente nada, o sea, a axuda que daba Interplay é moitísimo partindo de cero, pero claro, dá para cubrir gastos e xa está. Bueno, nese sentido pois foi é moi ilusionante tamén porque como que alguén aposte polo teu traballo, supoño. Pero bueno, sí, non, estaba pensando agora de que deberíamos dar as grazas ao Carballo, porque gracias a este festival Agadic puxo a vista, o oído ou a ese interese por dicir, que está pasando aquí? Que realmente sí que hai algo en movimento, non? E, Óscar, vos que levades con Porco Bravú tanto tempo tamén, que agora falamos con vos, boomers de Fontosur. Esta idea da longametraxe como fin último ou que levades tanto tempo como defendendo isto das series, non, do formato, que pensades deste tema?
A peli como fin último. Home, nós temos ganas de facer unha peli. Sí que temos ganas de facer unha 10, de feito. Pero sí que é certo que, por exemplo, co proxecto este que caeu a subvención, é un proxecto moi pequeniño que xurdiu en xaneiro deste ano e que escribín así un pouco de golpe. En principio iba a ser unha curta, e logo dixen, joder, non, unha webserie que nos molanos facer isto. Molanos contar as historias, molanos moito as series, molanos moito a ficción. Entón, nun principio tamén tiñamos esa idea de dicir, cando vimos El viudo que mimos, dixemos, nos queremos contar, demostrar que podemos contar este tipo de historias, e gustanos moito ver a televisión, entón era como, creo que sabemos contar este tipo de historias, imos probar. E seguimos probando, e con esta foi un pouco así. Eu creo que cada proxecto ten o seu formato, non? E este, por exemplo, é un formato de webserie, non me imagino a serie, esta serie nova que temos que se chama O arte de ser mal pai, non me imagino nunha película. Imagino como serie web. El método sueco é unha serie web, Peter Brandon é unha serie web, pero nunca pensamos en Peter Brandon tal, ten que ser unha película, Peter Brandon ten que ser non sei que. Non, sempre foi como, imos facer esta serie agora, e para onde vai? Pois para internet. Se alguén a quere, pois adiante, se a Túbega, se Play, se o que sexa quere, pois a tope, imos con iso, pero de entrada sempre pensamos no formato como internet, no código un pouco de internet, intentando ter en conta tamén iso, que non que é o que funciona en internet, pero que é o que a xente quere ver, o que queremos ver nós en internet. Normalmente son como propostas un pouco máis ao marxe da televisión, non? Que teñan como así algún, non sei, detalles que non poidan verse na televisión, aínda que iso xa está un pouco... non sei, xa non hai mítica serie web, mítica serie que se emite en televisión, pero cada vez está todo máis difuso. Entón, para min, sí, o sea, este proxecto, unha serie web, terei unha peli, seguro que escribirei unha peli e 10.000, farei curtas, pero non sei, cada proxecto ten o seu formato. Todos os formatos son necesarios, non? É dicir, para que haxa películas ten que haber curtas, ten que haber documentais, ten que haber, perdón, pelis de ficción, non referíame. Ten que haber series web. E agora paso a pelota aos nosos compañeros que están por aí para retomar isto do concepto sobre que é webserie e que é serie para plataforma, se cando unha webserie entra nunha plataforma xa é serie para plataforma, se unha webserie está en YouTube webserie. Gustaríame que comentáramos un pouco. Sandra, podes comezar ti? Podemos subir un poquinho luz de... Que non vos vemos. De sala, e así, por como máis charla. Vale. Sobre isto de que o mellor, cando alguén escoita a webserie, rapidamente como que lle quita o mellor algo, non? E quítalle como importancia. Eu teño escoitado moitas cousas con respecto ás webseries. Eso non hai orzamento. Un micro para esta xente guapa. Sí, mentres vais ao micro, eu vou aproveitar para decir aquí a Óscar e a Irene que espero que esa serie se estrene no Carballo Interplay. Home, pero vamos. É o único que vou a decir aquí. Que todas esas series se estrenen no Carballo Se Interplay. estades na casa e tedes series para plataformas, este é o lugar. Esta pantalla de aquí. Pero fijo, vamos, de seguro. Ou non? Parece unha amenaza, pero Hombre, solo faltaría. Pero non contábamos con outra cousa. Sí. Bueno, mentres vais ao micro, aproveito para facer outra pregunta. Ahora, Sonia, sobre o traballo cos actores. Como directora, esta liberdade que este arranque non do que falas que tiveches en Angélica e Roberta, foi quizáis un lugar de tamén experimentación, de coñecer, de probar, de non ter medo a perder tempo, a ese... Sabes que moitas veces pasan nas producións máis grandes. Como directora de actores, que pensas que a serie web é un bo lugar tamén como para explorar a túa mirada como directora? Home, eu penso que respecto ao traballo dos actores, a ver, pasa unha cousa que non hai moito tempo e non hai moitos recursos, esa verdade. Entón, moitas veces traballas con xente que xa coñeces, bueno, moitas non, o sea, traballas con amigos, colegas, amigas, xente que xa coñeces e xente que é próxima a ti. No caso de Angélica e Roberta era
casi éramos, o sea, non éramos nós, pero era como, pois, quen vai a ser o veciño? Pois vai a ser Xulia Monjo, quen vai a ser, non sei que, o sea, era como algo natural. E, de feito, había colaboracións, salían, pois, xente que facían deles mesmos, non? Ou xente do equipo que facía personaxes disfrazadas. Eso pasaba moito, é dicir, pois ti fas de alienígena disfrazado, o sea, pasaba moito eso. O sea, que tampouco é que nos puxéramos, sí que ensayábamos moito, e ademais, tanto Sandra como Xulio como a min, o sea, todos éramos actores tamén, entón xa un pouco, bueno, nos autodirixíamos o mellor, pero bueno, si había dirección, antes de perder outra cousa, pero eu, que me encanta dirixir actores e traballar con actores, porque son actriz e creo que os entendo a moitos niveles, e os entendo porque estiven aí, respecto á dirección de actores, eu son das que pensa que, de alguna maneira, hai que buscar a persona. O sea, ese traballo tens que facelo ti, tens que atopar o actor ou actriz que vai a dar eso que ti queres e deixalo facer o seu traballo. Dirixilo, sí, pero, é dicir, se non faz ben esa escolla de inicio, logo non lle podes pedir. Non, eu pasei moitos castings, quer dicir, é unha cosa que teño moito respeto o traballo actoral. Pero bueno, nas webseries, a ver, ahora Sandra ten un micro. E a pregunta sobre os conceptos que empregamos para serie web, webserie, serie plataforma. Bueno, esta pregunta, eu creo que dende a primeira edición de Carballo, que ao principio non había ninguna dúbida, tan pronto empezou a surdir as plataformas, isto tuvemos conversacións dentro do equipo de como denominalas, non? Porque esa empeza a ser unha cousa que dis, bueno, que pasa? Serie web, porque para internet, xa, pero que as de Netflix e todo isto tamén son de internet, non están en ninguna televisión. Entón, ese é un tema xa que leva moito tempo. Ás veces, incluso falábamos antes, fora, parece que como que as series que teñen menos presuposto son webseries, non? A veces, eu que estou na programación de series no festival e vexo todo, e fago a selección, e vexo todas as que hai, non? Non é o mismo en outros países. Aquí parece que as que son de internet, de plataformas como incluso Fluxer, ou que sesa, parece que teñen outro, incluso costa moito dicir webseries, esas series. E en cambio que te chegan por YouTube, pois sí que son webseries, non? Entón non sei moi ben cal é... A min gustame chamar series para internet directamente, porque non pasan por... Para min a diferencia é que non pasan por unha reunión con un directivo dunha televisión. Ainda que Netflix tamén ten iso, non? Pero, bueno, a nivel plataformas pequenas, xa non digo Netflix, que Netflix sempre está como en representación e eu creo que hai outras plataformas que non son tan Netflix. Por exemplo, en Argentina hai unha que se chama UN3, que nos chega mogollón de series que están moi ben e teñen financiación pública, esas series, non? Esa plataforma, entón, e forman parte da universidade, de algún xeito, entón, esa para min é a diferencia máis grande, non? Que as plataformas non son privadas, que non dependan solo de directivos top, non? Pero non sei moi ben, voulle pasar o micro a Boquete, de feito, para que el tamén comente este tema, porque me parece que non teño que falar sola sobre este tema, pero penso que teño esa sensación de que as series con baixo presuposto son máis webserie, a outra é máis serie para plataformas. De feito, ti xa estabas empregando esas diferencias. Eu estou de acordo 100% co que di Sandra. Eu creo que a diferenza é principalmente isa, o sea, o baixo presuposto e as series que non teñen baixo presuposto. E creo que aí debería estar a diferenciación, no, dos contidos, porque sí que é verdade que a natureza das series para plataformas moitas veces son series con presupostos moi altos, cunha factura técnica pues, moi elevada, sí que tes que rendir contas ao final, aunque non sexa o alto directivo da televisión ou da Calne, tes que rendir contas ante a xente da plataforma tamén. Entón, a verdadeira liberdade, digamos, creativa está nas series de baixo presuposto que non tes que rendir contas a ninguén. Eu creo que é un pouco esa diferencia. A liberdade do formato de baixo presuposto e a rendición de contas do formato con máis presuposto. Agora, bueno, perdón, Jorge, non, que tamén vai unha pregunta para ti, porque Jorge está con Mirabeo con Óscar, no proxecto non me quero quedar, o arte de ser mal pai. Correcto. A nivel distribución, sobre todo o que ten que ver con que, bueno, nos pasou tamén a Miguel e a min con Xan, chega un punto no que faz ese proxecto non pensando, imagínate, isto vai para YouTube, isto vai para unha plataforma que está en aberto. E despois queres mover ese traballo. Pola vosa experiencia con Porco Bravú, que podes compartir ou polo menos que estrategia tedes agora co novo proxecto? En realidade, nós sempre defendemos que publicar en YouTube ten que ser o último paso de distribución dun proxecto. Nós sempre tentamos
Amosalo moitísimo antes de publicalo en internet, é dicir, en festivais ou en mostras ou facer proxeccións ou onde poidamos. Porque é tamén a forma de xerar público e de xerar ruido antes da estrea en internet, intentar tamén arrastrar pues, todo ese hype a xente de internet. Pero creo que tamén cada proxecto pode ter diferentes recorridos. Neste proxecto que estamos agora, é un proxecto que creemos que sí que vai funcionar ben en estreas presenciais, en proxeccións, porque van ser 3 capítulos que van funcionar prácticamente como proxección dunha película. Entón, en ese sentido, tamén intentaremos amosalo sempre que poidamos, en todos os sitios que poidamos. Pero outros, por exemplo, eu que sei, tamén o fixemos, pero el método sueco, por exemplo, que eran capítulos máis cortiños, igual para facer unha proxección, unha estrea de cada un dos capítulos, é máis, non ten tanto sentido, e ten máis sentido hacer todo o ruido en internet. Pero cada proxecto ten a súa natureza e se pode exprimir dun xeito ou doutro según a natureza do proxecto. Sí, estaba pensando neso de... Non creo que sexa unha derrota, non? Derrota, entendedeme, entendedo como... fago o meu proxecto, con Xan, por exemplo, dixemos, vai para YouTube, non directamente, que era tamén unha cousa de... Bueno, que tiña que ver coa estrategia que tiñamos coa serie, e como non pasa nada, non hai como unha pretensión, o mellor, de ese percorrido o que estamos acostumados, o mellor con outros formatos. E Miguel, quería preguntarche a ti, Miguel tamén é guionista, é o co-creador de Xan comigo. Esta resaca da que vimos, ti máis eu, o mellor de non presentarnos tampouco as axudas de Agadic por ao mellor dicir, pois ao mellor Xan non é o proxecto para Agadic, sabes? Sobre a nosa experiencia que tivemos os últimos meses co formato. Este caso último do noso proceso pois ven derivado dun... isto é abrir un melón completamente diferente. O melón do tema de chegar a unhas datas, chegar a que os proxectos estén xa. Ti e máis eu, por exemplo, non nos presentamos esta última axuda pois por cuestións personais. No meu caso, por unha cuestión de saúde mental e de ser capaz de cumplir uns prazos cun proxecto que non está para presentar. E ás veces hai que saber dicir, hai que parar, o proxecto non está, o proxecto non se pode presentar nestas condicións, e hai que parar. Non sei se respondín a pregunta. Perdón, dime. No, sí, dende o punto de vista de agora que estás escribindo outros proxectos, sabes, despois de facer Xan ou despois de facer proxectos ou tes guións de curtas e tal, como do aprendido, agora para dicir o que lle preguntaba tamén a Jorge, de esta distribución, este ideal de distribución que pode ter o formato, non? De ten que ser así, ten que ir a festis ou hai o mellor outra forma, non? A ver, eu o primeiro que penso é que o concepto serie web, desde o meu punto de vista, está obsoleto. Que pasa? Que desfacerse del significaría perder moitos espazos. Pois porque hai moitas cousas construídas desde ese concepto, pero agora mesmo o que nos está pasando agora mesmo é que non sabemos como referirnos a series, digamos, que son independientes, o mellor. Isto por unha banda. Por outra banda, a cuestión da distribución, pois é o que se está a falar aquí, é que é diferente. Depende dos obxectivos que se queiran acadar. No caso de Xan, nós tiñamos moi claro que era un proceso de experimentación e de creación moi libre, e por iso, cando chegamos a un punto de temos o produto rematado, o noso... O único que queríamos facer era compartilo e experimentar a recepción. Desde o meu punto de vista, eu o que vexo é que agora mesmo, polo que falo un pouco ca xente, parece que o mellor punto para mover o teu un posible conato de webserie, de serie web ou de o que sexa, é facer un bo documento de presentación, e tratar que ese documento de presentación se mova todo o que poidas. Se queres facer unha serie, digamos, cara ás plataformas, non sei como estades a traballar as persoas que estades aquí, se traballades desde ese punto de vista. Eu penso que claro, non podo lanzarme a escribir algo ata o último momento se sei que vai ser unha produción, digamos,
que non vou poder facer eu cos meus medios e cunha cámara. Eu non podo escribir cada coma do guión se sei que non vou acadar o presuposto sen unha plataforma detrás, ou se non sei, mentalmente resultame un esforzo que non podo realizar, non sei. Sobre o que dicías creo que ten que ver con o das duracións, o mellor o que me refería eu con dicir xan vai para aquí, xan son capítulos de 5 minutos. Algo que falábamos fora con David Fidalgo, que vai estrear Cacola, que encántame, que vai recibir... Soy de humor de cacaculo. Cacola. Hola, Cacola, a obra de David Fidalgo, que recibiu a axuda o proxecto de Pitch o ano pasado. Queríamos falar, quería preguntarche sobre isto da duración, non? Das duracións, xa con respecto á animación no que traballas, que é algo que falábamos antes, que a convocatoria de Agadic como mínimo pedía nun total 30 minutos, non? Con respecto ao mundo da animación, se queres facer unha serie web o mellor de 3 capítulos de 5 minutos, xa non entras dentro desta convocatoria. Claro, non, con Cacola xa non presentei porque non entraba para nada. Quero dicir, é que 30 minutos de animación é moitísimo tempo. E o diñeiro que daban é que non te dá. Entón, pois, como non ten moito sentido que poñan límite de duración nas series web, nas curtas, nas pelis non ponen nada. É como que está limitando a creatividade, por qué? Porque te sabedes onde. Entón, pois é un pouco extraño iso. E despois, xa está, sobre Agadic, que é eso? Sí, pero estaba a facer un inciso. Eu penso que tamén esta axuda tamén por facer esta axuda de Agadic, de talento, que incluiu por primeira vez series web ou series, ou como lle querades chamar, a mí me parece precioso que non lle teñamos nome. Me encanta. O sea, este debate levamos así 10 anos. Me encanta. Me encanta. Non sei, web serie, non, pero é digital. Bueno, que tamén este tema da duración, por exemplo, estou segura de que algo que é a primeira vez que se redacta esta axuda, que se pode plantexar con eles. É dicir, que se pode falar con eles e dicir, a ver, unha cousa, pero isto porque é a primeira vez, entón hai moitos flecos que seguro que están aí como facemos, no? Poñemos de duración tal, o que sei, nos tamén no Interplay tiñamos un rollo que era son 3 capítulos que teñen que estar estrenados e non sei que tal, ata que empezamos a darnos conta que non tiña ningún sentido. Entón estas cousas eu creo que tampouco penso que podemos que podemos ir e cambialas, é dicir, mirade, hai estas cousas tamén, non? Non é por botar unha lanza aquí e tal, pero que creo que sí que hai opción perfectamente a facer unha alegación a isto ou explicar que obviamente non ten moito sentido. Claro, que eso parece redactado dunha maneira que como, que lle ponemos aquí? Ponlle media hora, non sabemos moi ben que é isto. Seguramente ten que ver con isto de pensar tamén non é por defender, pero agora pensando, quizáis ten que ver con isto de este formato, se ten esta duración, pode entrar nesta plataforma, que é o que pide a plataforma, non? Pode ser, sí. Creo que pode ir por aí, pero que di Sonia totalmente iso, que é a primeira vez, que xa como que teñan esa atención cara a este formato sen nome, que maravilla, é moi guai. Esta movida boomer de poderreo. David, con respecto a Cacola, e con respecto tamén outra vez ao tema da distribución e ao mellor festivais, non sei se hai como un circuito de series web soamente de animación, non sei se queres compartir. Non, tamén está ben, porque como aínda estrenose, pois tampouco distribuín, pero non hai circuito ningún. O sea, eu vou presentar despois en outros festivais, pero de alguma maneira de que se enteraron de que iba a sacar a serie, ou que dicía, mira, teño isto, podía presentalo, tal. Xa está, pero non hai... Es que de animación é moi complicado, entón non hai... Generalmente as meten todas xuntas, tampouco non diferencian series. David, nos morremos porque nos cheguen series de animación a Interplay, sabe o Sandra, O sea, quero decir, tes circuito nos festivales de series web porque é super complicado atopar series... Non, sí, pero non hai específicos festivais de series de animación. Específicos non, pero vaya que... É que é moi complexo, sí. Nos cando chega algunha animación que mola, decimos, que guai, sabes? Porque non chegan moitas. Xa. Dende que Nico deixou de facer. No, que sigue facendo. Nico, un saludo. No, pero que chegaron moitísimas series de animación moi guais, aí sobre todo ao principio. Sí, ao principio sí. Estaba moi guai. Sí. Pois só 7 desas 9, unha que é unha merda. Eso es. Vale, seguimos. Pedro Brandariz, onde estás? Por aí, vale.
Pedro Brandadiz, que o que dicía, ven de estrear a peli de Jacinto con Javi Camino, que é o actor protagonista. Pedro, contanos un pouco, que levas moito tempo, agora tamén estás con Mataría, fiches a serie, traballes cos Porco Bravú, agora con Javi. Ti que traballaches tanto neste formato, con xente diferente, que cousas crees que teñen en común, por exemplo, traballar con Óscar ou con Jorge, ou traballar con Javi, ou traballar en Mataría, por exemplo? A ver, eu penso que bueno, primeiro que é moi guai traballar con xente moi diferente e neso o Carballo Interplay é unha plataforma básica para que os boomers como a min podamos coñecer xente nova. De feito, a relación con Porco Bravú saliu de aquí do Interplay con tanta outra xente. E penso que o común é que queres fazer cousas, non? Queres fazer cousas e podes ter dúas fórmulas, esperar a que te chamen ou facelas ti mesmo, non? E nós, de feito, en Mataría xurde dun impulso de querer facer algo e querer facelo xa. Somos un pouco ansias, entón, pois, en vez de esperar ou meternos nun proceso moi longo e tal, pois o que queríamos era facelo e canto máis inmediatamente mellor, non? E a idea, o que vexo eu en todas as webseries que eu participei un pouco, servir de plataforma, servir como contido en sí mesmo, evidentemente, pero tamén servir de plataforma para que te podan visualizar, para poder visibilizarte para outras cousas, non? Porque o que falábamos, que as series web non hai rendimento económico de momento, entonces, pois, decir, sempre é unha pasarela para algo, para o que sexa, para fazer unha peli, para vivir de isto, para o que sexa. Entón, pois, penso que o común de todos os proxectos no que eu estuve era un pouco servir eso de pasarela, de que te vexan, de, pois mira, eu fago isto. Moitas veces, non? Cando vas a pitch ou a encontros, onde podo ver o que faz? Pois mira, estou facendo esta serie ou esta outra e aí tes o traballo. Entón, penso que é o común, non? E tamén, bueno, a ilusión e as ganas sobre todo as ganas de facer cousas, non? É dicir, para min é o principal. E sobre o que falabas da inmediatez, xa independentemente do tema económico, por exemplo, Javi, sobre esta idea que temos xa agora a nivel xeral, a idea de inmediatez que nos dá tamén internet, estar aí todo o tempo, de escribir, gravar, subir, como que o pillamos un pouco por inercia, non? De querer estar, de querer que nos vexan, Crees que isto chega a un punto como creador, non sei se ti veches este momento, non sei se nesa etapa de series web ou mellor? Sí, eu todas as que fixen eran moi así, o primeiro que sale. E as que máis éxito teñen, moitas veces son así, de algo espontáneo que se che ocurre. Por exemplo, a raíz del vídeo que mimos, había un personaxe que era a miña nai, que se chamaba Susa, que ela era youtuber, e facía como tutoriais, pero todos moi mal feitos, rollo como facer Coca-Cola caseira ou como facer un iPhone. Facía un iPhone cun Alcatel, o pintaba de branco e facía un iPhone, cousas así. Ou como facer condóns, e cortaba uns guantes de fregar e facía condóns con eso. Pois eso que era así, que o falaba eu con a miña nai e facíamos así o momento, pois é o que máis visitas ten aí máis que el vídeo que mimos e que todo. Eu creo que é un pouco a esencia de webserie. Creo que sí que debería conservar esa inmediatez, non? Porque se ao final é unha cousa que escribes e tal, que seas, é como un produto audiovisual normal, como unha serie de Netflix ou sea, con menos pasta, pero cun proceso similar de guión e de todo. Eu creo que o bo de YouTube, de plataformas así, é iso, que podes facer unha cousa así moi tola, o primeiro que salga, e sen romper tanto a cabeza. Claro, e cando disfrutas dese proceso e desa inmediatez é algo como que eu tamén sentín e como que é unha enerxía que nace de algún lugar moi bonita. Pero, digo, entendendo esa enerxía o mellor que te sobrepasa, non? De querer estar, de que te vexan, de este ano non fixen nada, teño que facer algo. Entón, xa apenas como procesas, non? Nin sequera o que queres pensar. Non sei se che pasou iso algunha vez, como director ou como creador. Sí, pode ser. Eu publico moitas merdas así, que hai que facer algo, tal. Bueno, agora menos, pero antes sí, moito máis. A primeira cousa que se me pasaba pola cabeza, pois xa gravaba e a subía.
Pero creo que é positivo, o sea, non o vexo como algo malo, non sei, tamén está ben. E como público me mola ver as cousas así tamén, que se ve que non están moi pensadas e que eso que surxen aí da inmediatez de querer facer algo. De feito, casi todo o que vexo en YouTube non son ficcións elaboradas, senón youtubers e xente que fai cousas así moi a bote pronto o que lle salen nese momento. É o que me mola das webseries, vamos. E ti, Irene, sobre este tema tamén da inmediatez, bueno, con respecto a Amnesia, que é a primeira serie webserie, es que cada vez que digo, é como, xa non sei que dicir, este formato que é interactivo, non? É a primeira serie para plataformas que ten como esa atención cara a persoa que está mirando, que se pode sentir partícipe. En que momento decidistes facelo así? Creo que é algo que tamén estás facendo agora nos teus proxectos, non? Porque vou non dicir ben, estás preparando o teu, bueno, vais a ir á luz o teu poemario Irini, que é un poemario transmedia, que se queres tamén falarnos un pouco de en que consiste. Pois, no caso de Amnesia sempre foi así, quero decir, naceu como un formato para ser interactivo, o sea, era como un desafío escribir algo no que tiveses que ver como a perspectiva de alguna maneira das distintas personaxes, como tamén para explorar as posibilidades narrativas que ten, que non te poidas identificar directamente solo con unha personaxe, sino que teñas que velo desde o punto de vista dos malos ou dos que son para uns os malos e iso vai cambiando ao longo da serie. Entón era como que naceu como eso, como unha idea tola de desafío e que en algún momento, bueno, anos máis tarde de pensalo, pues decidimos presentarlo ao Interplay e o Interplay creo en nós e nese sentido pues foi como, wow, bueno, pues agora hai que facelo. E, o sea, nese sentido, pues ese tipo de formato xurdiu paralelo, foi como na orixe do propio, bueno, da propia webserie. E a min gustame mezclar cousas, o sea, porque a min na casa decíame que son fervellas berzas porque me gustan cousas moi distintas que igual non teñen nada que ver. Gústame a literatura, gústame o cine, o sea, gústame cousas distintas e gústame mezclalas. Entón, o poemario, que xa saliu, é parte dun proxecto anterior e tamén ten esa parte virtual como que ti podes ver moito contido adicional, en plan noticias de prensa, videopoemas, distintas cousas que están ligadas aos poemas con QRs e que fan como un trasfondo de todo. Que a mí gustame traballar nese mundo digital, non sei, aproveitando as novas linguaxes e probando a facer cousas distintas. Pero bueno, eso xa a nivel de distribución para Amnesia, por exemplo, porque non está aínda en No, estamos aí aínda negociando, porque nos, ao ter este formato, non podemos tampouco subila a YouTube porque non tería sentido. Entón, temos preparada unha web propia, pero estamos aí coa teima de conseguir facer tamén proxeccións presenciais interactivas. En plan, que a xente poida, con unha app, ir decidindo no momento por votación popular porque camiño vas. E, bueno, esperamos que en outubro o consigamos estrear, porque, bueno, é difícil atopar tamén o espazo para facelo así, pero, bueno, estamos aí facendo as últimas probas e creo que vamos tirar por aí de momento. Que guai. Tamén, bueno, tirando desto sobre a rodaxe ou como foi a rodaxe, claro, a nivel planificación, agora que levastes esta axuda para a segunda temporada, entendo que planificar, non sei cantas, se agora hai como 3 opcións de interacción ou hai máis opcións que antes. No, sigue habendo 3 opcións, e claro, bueno, planificalo foi bastante máis fácil que na primeira, porque na primeira era un puto caos. O sea, eu sabía onde estaba e ás veces perdíame e ninguén sabía onde estábamos, que estábamos grabando. Pero agora fixamos un guión simplificado, maravilloso. Entonces a xente xa o ve como lineal e creo que só eu o vexo como interactivo, pero bueno, eso xa son dramas. Eso os prazos, falábamos antes, non? Os prazos para as dúas series web, Dios mío, para este boomer mood formato, son para o ano que ven, non? Para agosto do próximo ano. Agosto do ano que ven, non? Sí, que eso é algo... 15 de agosto. Se non, xa imos mal. Eso é algo, é realmente... Bueno, pensas, é moito tempo, despois pasan os meses, non? E o tempo pasa non é tanto, pero bueno, pensar en ese espazo pois non é como curta, non? Por exemplo, que está como moito máis asustado, sí, ou como guión para peli. E agora, por exemplo, en que momento estades para novo proceso? Nos estamos neste maravilloso momento que aínda que consigues pasta do Agadic, dis, vale, espera, canto necesitamos realmente para facer a serie? Vale, necesitamos outros tantos máis. Entón estamos nese momento temos que falar de como conseguir a pasta que queda para facela como queremos facela.
tiñamos esa historia non de se nos dan a subvención imos poder facer a serie como queremos e imos poder pagarlle a xente por fin e agora estamos nese punto de hostia, espera, se só temos estes cartos só imos poder pagarlle a 3 ou 4 entón, a ver, queremos facela como hai que facela, entón temos que sacar pasta. Este é o mes de comezar a buscar pasta, de reunir documentos para buscala, pois non sei, de gravar un teaser para convencer a marcas, de facer todo o que se fai, pero tendo ese colchón, non? Esa historia de un sello, un logo de alguén que di eu poño pasta aquí tamén porque isto mola. Entón, a ver se iso fai que a xente se anime e di, pois sí que mola, imos meter pasta en ficción galega. Estamos nese punto. Os guións están escritos. Non temos pensado reescribir moito máis, salvo en ensaios e cousas así. Iso é tamén unha das cousas boas que temos. Os actores prácticamente están todos pensados porque son moi pouquiños. Estaba todo escrito como se non nos foran a dar axuda. Entón, xa tiñamos pensado quen ia ser, xa temos falado máis ou menos quen vai ser o importante. Non temos moito que facer un casting, pero reunir equipo, por suposto, pero importante agora mesmo é iso, é conseguir máis pasta aínda, que non sei, cando era pequeno, cando comezou o Carballo Interplay, sempre pensaba, joder, se me dan, eu que sei, 2.000 pavos, seguro que podo facer o que sexa. E logo, claro, con 2.000 pavos non podes facer nada. É unha movida. Estou agora nisto todavía, non sei, son como o Neno Torres, sempre vou ser o neno, entón, pois agora estamos dándonos conta de como vai todo isto de verdade, de como hai que xustificar todas estas cousas das subvencións. Estamos no momento medo porque non sabemos moi ben como se fai isto, pero temos que facelo. Do que teño ganas é de gravar, de planificar, non sei, de poñer un solío. Todo este tema de papeleos e tal é o que me dá máis medo porque non teño nin idea, pero estamos nesa fase previa de preproducción. É unha fase aí, como moitos nervios tamén, non? De dicir, guau, que agora as decisións que tome como que nuns meses se verá, non? De dicir, podo meter un personaxe máis, non podo meter un personaxe máis. Estaba pensando agora sobre os temas todos dos... que non sei se é un pouco abrir un melón enorme, pero vou non abrir. É como ese tema do convenio que existe, non? Para artistas nos proxectos nos que hai diñeiro, non? Este pequeno paso gracias a Gadí, gracias ao Carballo, de poñer o foco neste formato, axuda a un arranque, non? Que mellor agora son 15.000 euros de axuda, pero quizáis dentro duns anos, cando os novos creadores comezan a dicir que nos interesa este formato, interesanos seguir facendo isto, pois quizáis haxa máis atención da televisión, atención de outras entidades, e quería como agora dicir, vale, agora tedes estes cartos, obviamente non se poden respetar eses convenios, non? Haberá moita xente que non este como de acordo con iso, pero quizáis pensades que como un paso empezar así ou é como... Non sei se me estou explicando ben. Sí. Como quizáis de comezar a tirar de entidades, non? De dicir, temos esta colaboración, facer que o proxecto crezca e non quedarse neses 15.000, non? Claro. Que o proxecto creza, claro, que medre para que se poida facer como se ten que facer, non? Pois, eu que sei, se necesitas 25.000 pavos e tes 15.000, pois a ver se conseguimos eses 10.000 para que se faga todo como polo librillo, como se ten que facer, que sería o ideal, iso sería o máximo. Pero, a ver, é que claro, que é un paso enorme, non? Cando saiu a axuda de webseries foi como, por fin, despois de cantas edicións, 8 levamos xa, o sea, 8 anos pasaron xa dende a primeira edición do Carballo Interplay. Joder, aquí falouse, este tema falouse no primeiro ano, estábamos exactamente no mesmo punto, non sabemos que é unha webserie, pero sabemos que todos queremos facer ficción. E as historias que contamos en internet son igual de válidas que as que se contan nunha curta, que as que se contan nunha película ou nunha serie que sai na tele. Entón, hostia, mola moitísimo ver que por fin escoitan. Mola moitísimo sentir que isto que está pasando agora mesmo se está escoitando nos sitios que teñen que poñer un pouco, dar un pulo a xente, non? Entón, claro, non sei, para min é moi ilusionante porque sí que dá a sensación de que un primeiro paso gordo, porque puido ser peor, puido ser menos pasta, podía ser menos pasta, é unha pasta considerable, está ben. Home, poderíamos facer a serie así, non como se ten que facer, pero poderíamos facela. Pero que sei, antes non había nada e agora temos isto, hai que abrazalo.
seguir loitando para que veñan máis cousas. Outro melón. Credes que, Sonia, credes que esa liberdade da que estamos falando tanto, que ten que ver con este formato, ou esa necesidade de contar con poucos medios, é polo que tamén dende outros lugares nos ven aínda como estes chicos que están facendo cousas para internet, pobriños, non? Que siguen con eso. Credes que é xustamente a liberdade que temos para facer o que nos dé a gana a que o mellor o que dende outros lugares ven como non sei se é un perigo, non? Ou como, deixaos, non? Que fagan o que no Carballo o que lles dé a gana, non sei. Vaya bola. Melones, sandías, naranjas... Por un lado, por alusiones sobre o tema da axuda da GADIC, obviamente non é un gran orzamento, pero tamén vos digo que antes non había nada. Claro. Entón, nese sentido, penso que un ten que saber o proxecto que vai a presentar e os cartos dos que vai a dispoñer para facelo. Cando ti presentas un proxecto, estás dicindo como vas a desenvolver, a quen vas a implicar, como son os soldos e como é o orzamento. É dicir, non presentes, se presentas un proxecto que vale 7 veces máis dicindo que vale eso, hecho dan, igual tes un problema. Pero tamén vos lo digo no sentido de que hai que ter en conta iso. Eu creo que un primeiro paso, porque o mellor despois desto, mañana hai un montón de produtoras portuguesas, o mellor podes conseguir que a RTP se empate co teu proxecto de que haga, hai que empezar, pero ese é un bo primeiro paso, non? A min pasoume, xa remato por alusións e tal, que cando entrou Place, e Place nos dixo, ides a facer unha serie, tedes esta pasta, de repente foi como, tenemos pasta, foi como, sabes, ainda que teñas moita, pode non chegarte. Vale? Entón, hai que decir, bueno, pois igual teño que facer unha serie con 2 personaxes, según non sei que, pero hai que pensar desa maneira. E tamén hai que pensar de maneira ambiciosa, vale? É dicir, isto de, non sei que decía Canalejo, que decía, se que non escribo se non sei que tal, pois o mellor tes unha serie con naves espaciales e o mellor a vendes, sabes? E o mellor non pensas de maneira ambiciosa, non a vendes. Entón, creo que hai que saber onde se está en cada momento, non? E obviamente isto un primeiro paso, creo que non existe en todo o panorama estatal ninguna axuda a series para internet, é o único sitio, e como ti dis, temos que abrazalo e intentar perfeccionalo pouco a pouco, porque isto é unha carreira, pero bueno, aí vamos. Despois ti me preguntabas sobre se nos menosprecian, non? Non é así, non. La frutería, melones, sandías, plátanos. Non falaba, pero non falo de Agadic, falo de algo que viña de antes, de a película como fin último. Ese ver a profesión xa dende escolas, de dicir o voso paso ten que ser curta e película, non? É como cando mellor hai moita xente que fai soamente películas, de dicir de que maneira, por que as series para plataformas son menos que unha película? É soamente porque non temos como un espazo económico, ou é por esta liberdade da que eu falaba de dicir como nos ven con esa todo da igual, ni siquiera temos un nome que nos represente? Non sei, o mellor son cousas moi persoais, non? Ou discursos moi persoais, pero por tamén saber que pensabades deste tema. A min me parece que todos temos o noso espacio. Eu son analóxica, a mí me gusta ver películas tamén, me gusta ver series en internet, me gusta ver animación, recoñezo que con certas cousas xa me vai costando máis, con certas plataformas e tal, pero por que eso? Porque xa non é unha linguaxe para min, pero xa o dixen outro día, decir, non sei a quen yo contaba, decía, é que se a estas alturas pensamos que nos podemos permitir darlle a espalda a isto, chao, hasta luego, chao, porque isto, é dicir, esta é a linguaxe non falo solamente de series para internet ou o que sexa, no que falamos neste festival é a linguaxe na que se están expresando as xeracións que van a ser consumidores do futuro. Se ti lle das a espalda a isto, estás lle dando a espalda a todos eses consumidores. Se ti pensas que esos consumidores van a ver pelis de Tarkovsky, algún sí, vale? A mí me encanta, o que ti queiras, pero, a ver, non? Entón, non no sentido, non o vexo como algo despreciativo, digo, non podemos decir que estes rapaces e rapazas estén consumindo, eu que sei, en Twitch, non sei que, é peor ou mellor que tal, porque esta é como a mítica de Beatles ou Rolling, tío, e que me dá igual. O sea, eu non xero dende o Interplay un discurso que confronte
con outras disciplinas audiovisuais, etc. Isto é o Carballo Interplay, nos falamos desto, e tamén me gusta ir a outros espacios e falar outras cousas. O da película como fin último, creo que é unha cousa bastante boomer tamén, pero porque, creo que tamén nos centros, nas escolas e nos espacios onde se ensina a rapazada a facer audiovisual ou que sexa, xa teñen que empezar a incorporar todo isto. Sabes? Porque que se non incorporan, de que lle estás falando? Se logo van a salir ao mundo laboral e van a decir, hola, quero facer unha película. Entonces, onde vas? Sabes? O sea, película? O sea, como? Entón, e despois, sobre... Eu non, o sea, antes dixen menospreciar, non penso que ninguén menosprecie. Eu penso que ás veces é unha cuestión de, bueno, de que ti estás cómodo no ambiente no que ti controlas e no que a ti te mola. O sea, a mí me mola o experimental, pois no experimental. A mí me mola a animación friki coreana, pois o que sexa, sabes? Entón, creo que o que ten este tipo de espazos, o Carballo Interplay e Internet, é que, claro, hai unha batiburrillo aí de movidas, sabes? É como que non as podes empechar. E por eso me mola. Sobre o tema da palabra, por eso me fai gracia, porque podía posicionarme. Pero xa teño moi pensado eso, é dicir, non me vou a posicionar sobre que palabra, é dicir, eu non vou a decir dende aquí como se lle ten que chamar ao que fai ela, o que fai el, o que fai el, sabes? Non lle vou a chamar de ninguna maneira. Xa veremos, o sea, é que levamos 8 anos e todavía non hai unha palabra. A houbo, ahora xa non, outros din que non, serie web, pois serie para internet, non sei que, entón, mola, porque non vamos a facer aquí sentar cátedra, decir, non vai a ser así, sabes? Porque é como, pois non sei, sabes? Entón, eu non sinto, o sea, que digan, estos son os 4 frikis que están en internet. Pode ser que fai tempo sí. Non sei, creo que Sandra podía opinar desto tamén e moitos deles. Estaría guai. Pode ser que en algún momento sí, que este rollo de mentres estén aí facendo estas fricadas non están pedindo orzamentos para outras. Pero agora xa os estamos pedindo e debemos pedilos. E xa non se escoitan. É dicir, as cousas levan tempo, sabes? Posiblemente, eu que sei, o cine independente non sei que tamén lle costou. Entón, as cousas levan tempo, pero aí estamos. Entón, eu penso que agora sí se escoita isto. Entón, a partir de aí, o sea, eu son superpositiva. Non sinto, nunca sentín ese rollo de... E outra cousa, isto digo a nivel personal, cando un se coloca un pouco tamén nese punto do outsider, de alguna maneira, ao final, é porque te mola. Entón, eu, dende logo, oxalá que me chamen para dirixir unha serie, sabes? Antes de los 60, poder ser, pero bueno. Quero dicir, que non me importa, o sea, que me encanta, que eu estou en todas partes, pero que tamén entendo que ti te podas colocar nun punto de vista de eu me coloco aquí, e se te colocas aquí, dende aí é onde te van a ver, non? Non sei se me estou explicando, que isto está todo por streaming e logo estáis nas nosas casas, sabes? Non quero decir que non entendáis que somos unos frikis e non queremos, no. Pero bueno, a ver, ao final... No, o sea, algo... Sí, te explicas perfectamente, máis a palabra liberdade é algo que apareceu bastante, que creo que nos... Eu síntome moi libre dentro do oficio, de poder facer en diferentes formatos o que quero, non? E ti falabas tamén desa mestura de formas de facer. E collo isto último que dixeche, Sonia, para volver a falar con vos, chicos, desto de... Creo que un bo peche deste café pode ser ese falar coas escolas e dicir, é hora de que faledes desto que está pasando, porque a xente que sae das escolas son 4 anos aí metido, ou 2 anos, ou 1 ano, ou 3, ou os anos que sexan, recibindo cousas que están pasando, e se non se fala disto, chegan con cousas que a vida pasa, non? Os contidos digitais están como gañando moito terreno e teño que falar diso. Quería tamén falar con vos do que pensades disto, desta importancia, ao mellor, de que dende as aulas se defenda a nosa presencia e de que se comecen a estudar nomes, de que se comece a estudar Angélica e Roberta, el vídeo que remimos por Cobra Bú, porque creo que é o momento, non? De comezar a... En Galicia están pasando estas cousas. Non sei que pensades por aí, se é demasiado egocéntrico, se é demasiado... Que nos estudien en las escuelas, hombre, es el momento. No, pero sí que mola, o sea, mentres alguén colle a palabra, sí que mola porque para nós, o sea, nos empezamos a facer cousas e se fixemos conversas con Cunqueiro, que era unha serie de nada, era porque existía Angélica e Roberta, era porque existía Entre Pipas. Despois, non sei, cando comezou el vídeo que iremimos, dixemos, hostia, imos facer unha serie un pouquinho máis grande. Porque era, non sei, ti ves que a xente que está ao teu redor e que te cae ben fai cousas e dis, pois eu tamén quero facelas. Parece que si se pode, non? Sai mellor ou peor, pero, joder, sempre podes facer algo. É importante. Vamos aí, Sandra. Claro, que Dale, Sandra. Bueno, é que eu, se entro neste tema, eu cada máis me dedico tamén a dar clase, entro nun tema no que a educación cada vez está máis lonxe
de todo o que está pasando cos adolescentes, sobre todo, porque son os que máis dou clase, non, de teatro. E está super alonsada, xa fai moito tempo, non só no audiovisual, sino en moitas cousas. Pero sí, se me acaba de ir mutísimo, acaba de me dir. No, sí, é que quería dicir outra cousa. Penso que de todos os xeitos o que dicía Sonia, porque antes dixo iso e quero reivindicar iso, xa non só hai unha especie agora de tensión, eu noto nos adolescentes que hai unha especie de tensión, non? En todo o que fan, que todo é moi visible, que todo se tal, pero sempre un pouco imposto. Hai que traballar moitísimo máis a liberdade creativa, pero non só no audiovisual, sino en todo o que se fai con eles e en todo o que se ensina, de verdade, porque eu noto unha tensión brutal coas redes sociais e con todo neles, e despois tamén se ven como un pouco afastados e un pouco dentro dentro como dun núcleo no que non entramos os demais, sabes? E nós, que eu teño xa, estou na edad, doume conta de que eu vou rompendo tamén a idea que eu tiña ca xente que tiña a miña idade cando eu tiña a idade deles, non? Porque xa non son como era esa xente de 40 e pico, porque todo cambia. E penso que temos que ir moitísimo, por eso me gusta este festival, temos que ir moitísimo máis a por eles, porque é un momento complicado, creo que temos moito que dicirles e moito que ensinarlles, non? Xa non só no audiovisual, sino en todo o que instruílos un pouco, porque eles teñen agora un exceso de información brutal. E hai que rescatar a parte que está guai e que eles teñen que estar aí, porque lles mola, porque nós tamén necesitamos deles, non? E eso, e son os consumidores de futuro. Non me gusta a palabra consumidor, tamén o dixo onte alguén, pero sí, son os que nos ven. Quero falar. Bueno, se me permitides un momentiño, eu son Dani Antelo, fui un produtor do Lima Web Fest en Perú, Lima, e tamén fui un docente alá nunha universidade, Toulouse-Lautrec, e quería un pouco recalcar o que ti dis e o que di Sonia, non? É dicir, estes formatos achéganse, non? A linguaxe dos chamados ou mal chamados millennials, porque millennials somos nós, creo. Sí, nós que son xa... Pero bueno, é verdade, é dicir, eu recordo de poñer clásicos na aula e a xente dormida. E, sin embargo, eles, cando facían exercicios, o que veías era unha linguaxe de internet, 100%. É dicir, cando lle pedías representar unha escena, o corte era de internet. Non teñen a linguaxe que nos tivemos. Digamos que nós tivemos unha adaptación, non? Entón, nese sentido, non se pode menospreciar a webserie, non? Penso. É un formato con moito futuro. E despois, bueno, quería tamén decirle a David Fidalgo que anu ca serie de animación, porque sí é verdade que, aínda que non teñen un departamento ou un nicho propio, sí que chaman moito a atención. De feito, nós recibíamos algunha que outra animación, é verdade que polo feito de ser animación destacaba, non? Entón, sí hai un circuito aí. Así que ánimo. Moitas gracias por compartir con nos. Bueno, temos que pechar xa, así como quero agradecer a Irene, Javi, Óscar, Sonia, Miguel, Pedro, David, Sandra, Jorge. Gracias por compartir con nos a vosa experiencia, gracias a todos os que estades aquí, os que estades na casa. Non sei se é sobre un tema máis de educación, falamos de moitas cousas, educación, liberdade, boomers, frutas, falamos un pouco de todo. Así que moitas gracias, chicos. Creo que hai algo está cambiando, temos que pensar que algo sí que se está movendo e grazas ao Carballo están pasando moitas cousas. Así que moitas gracias por estar aquí.